Ourense, a cidade ten unha problemática termal xa propia, que é fruto da incompetencia do Partido Popular e da Xunta de Galicia, pero a provincia tamén, con unha riqueza termal inigualable, pois non se queda atrás. Se queda atrás porque o Partido Popular, dende logo, non fixo os deberes. Mais alá de que encheron a provincia de cartéis, por certo, cartéis indicando as zonas termais que en moitos casos nin sequera están ben localizados, pero máis alá de todo iso hai concesións que se fan a certas empresas nesta provincia que teñen o termal como excusa para a utilización durante un tempo desa riqueza termal, pero que logo ao longo do ano non se explota. E iso ocurre en moitos balnearios que temos nesta provincia. Eso non é forma de facer nin política, nin é forma de tirar pola provincia termal que eles tanto alardean, pero que logo non son capaces de levar a cabo. Un exemplo tamén o temos na Diputación. Na Diputación se nos vendeu un gran balneario que iba a ser a promesa electoral do señor Baltar no seu momento e que en realidade non era outra cousa que un bluff. Ao final, o termalismo é outra cousa moi diferente, é, cos recursos que temos, aproveitalos ben e poñelos en valor. E iso é o que non fai o Partido Popular. Estamos segurísimos de que así vai a ser cando Xosé Ramón Gómez Besteiro sexa presidente. Dende logo, os recursos termais terán a capacidade que deberían ter dende fai moito tempo nesta provincia.